Moita sorte a todos. A túa primeira palabra. Que boa iniciativa. Agora que comeza o curso, tamén comezan as solicitudes para alugar o meu piso. Como a maioría dos pisos están destinados ao turismo, os que están destinados aos estudantes, como o meu, teñen moita demanda, pero moi pouca oferta, polo que podo poñer o aluguer tan alto como queira, que aínda así vanse pensar por ele. Bos días, son Carlos, xunto co meu equipo, representamos ao Colexio La Salle. Respecto á afirmación plantexada, a masificación turística é un problema en Galicia, estamos totalmente a favor e nos apoiamos na nosa tese. A masificación turística véndese como salvadora, pero vai nos levar ao apocalipse. Comezarei analizando o noso primeiro argumento, o económico, no que demostramos que a masificación turística fai que suba o prezo do aluguer, obrigando aos habitantes das cidades a mudarse á periferia. Isto é debido á lei da oferta e da demanda, xa que a demanda crece moitísimo máis rápido que a oferta, o que aumenta exponencialmente o prezo do aluguer. Evidentemente, isto constitúe un grave problema para as familias. Esta gráfica demostra que o prezo do aluguer aumenta co incremento de ventas de vivendas de uso turístico. A liña laranxa é o número de aluguer, o sea, o prezo do aluguer, e o azul o número de vivendas turísticas. Por outra banda, a masificación turística provoca a desaparición de outras industrias, xa que os países invisten no turismo e deixan as outras afastadas. Isto é un modelo sinalado por moitos expertos como tercermundista, xa que o turismo é un modelo moi irregular e ademais inestable, porque depende de temporadas. Uns exemplos moi claros son España e Italia. Nesta gráfica podese ver como o maior aporte de PIB dos países ao turismo son de España e de Italia. E aquí apréciase como estes dois países son dos máis pobres de Europa. Vou analizar agora o noso segundo argumento, o medioambiental. Como saberedes, o turismo en masa desgasta as infraestructuras locais, o que incentiva a construción de outras novas. Este ciclo sen fin ten tres problemas graves. O primeiro, o uso intensivo de recursos naturais, que se esgotan moi rapidamente. O segundo, a contaminación que provocan o transporte turístico, como pode ser moitos coches, o excesivo tráfico ou os avións mesmo. E o terceiro, o aumento de residuos nas infraestructuras locais. Imaginadevos que por demasiado desgaste por culpa dos turistas a catedral destrúese. Que pasaría? Moi fácil. Como é o maior incentivo turístico de Galicia, se quedara destruída, Galicia quedaría sumida nunha crise económica. E por último, o noso argumento laboral, que denuncia as malas condicións que sofren os traballadores por culpa da masificación turística, como camareiros, limpiadores de hotéis, etc. En primeiro lugar, eles teñen os traballos máis precarios, onde se les sobreexplota. Normal que ningún neno diga: eu de maior quero ser camareiro, eu quero ser un limpiador de hotel. Normal, porque ademais de estar sobreexplotados, teñen os salarios máis baixos de todas as profesións. Como se pode apreciar nesta gráfica, a hostelería é o segundo traballo máis precario e con peor salario. Ademais, ao depender das temporadas, igual que o turismo, aumenta moitísimo a taxa do paro, como se pode ver nesta gráfica.
Por último, vou repasar os nosos 3 argumentos. O primeiro, económico, o segundo, medioambiental e o terceiro, laboral, que defenden a nosa tese. A masificación turística véndese como salvadora, pero vai nos levar a apocalipse. Moitas gracias. Vale, damos paso ao Colexio Semírez, señor debate 2. Bos días a todos, galego non é a miña lengua nativa. Bos días a todos, eu son Rihanna, introductora do grupo Xenidebate 2. Lin un estudio do UCC que reflicte as impresións da poboación de Melide e de Palas de Rei, dúas zonas polas que pasa o camino francés con destino a Santiago de Compostela e que nos últimos anos sufriron un forte crecemento económico. Vimos un gráfico que presenta que prácticamente o 80% dos veciños e veciñas de Melide e de Palas de Rei considera que hubo melloras económicas importantes nos seus concellos de residencias gracias ao Camino de Santiago. Alrededor dun 70% considera que non interviñen do desenvolvemento económico das persoas. Penso que non son importantes as percepcións destas persoas que están en contacto constante co turismo e non debemos pasalas por alto, ya que eles son os que verdadeiramente importan. Por iso, hoxe, eu, Rihanna, como introductora, Sofía como refutadora, Elia como refutadora segunda e Nicolás como conclusor, imos defender que o turismo en Galicia non é un problema. Algunos dos argumentos que temos son o desenvolvemento da economía, enxer emprego, fainos apreciarnos máis a nosos, revitaliza algunhas zonas. Gracias. Alfredo de la Guardia Castro, que vai facer a primeiro a quenda de refutación. Que hago? Tanto esforzo para entrar na universidade e agora resulta que non vou poder ir porque non teño onde vivir. Isto non pode ser. Todos os pisos están por enriba das miñas posibilidades e moitos nin sequera son habitables. Ben, gustaríame comezar refutando os argumentos do equipo rival. Eles falaron, en primeiro lugar, de que a masificación turística provoca un crecemento económico. Pois, eu lles teño que dicir que estes datos non amosan un crecemento económico derivado da actividade turística en masa. É máis, produce justamente todo o contrario. Os países, segundo a fonte estatista e os cálculos de Eurostat, os países de Europa que máis dependen do turismo, que veñen sendo España, Italia e Grecia, son justamente os que perden un maior poder adquisitivo, ou o que ven sendo mesmo os máis pobres de Europa e os que máis se están a empobrecer debido a este modelo tercermundista. Este artigo do Diario de Sevilla, cuya a fonte é o barómetro económico do CIS, o barómetro económico de Sevilla, o Colexio de Economistas de Sevilla, afirma que lamentan que Sevilla está basado na actividade turística e que justamente por iso non son capaces de baixar do 20% de taxa de paro, xa que estas actividades son estacionais, como xa mencionou o meu compañeiro. E a recomendación dos expertos, salir da dependencia do turismo, é dicir, todo o contrario ao que está a propoñer o equipo rival, e que se apueste por outros sectores máis productivos,
como o industrial ou o das renovables. Ben, falaron tamén de que a masificación turística ofrece postos de traballo, sobre todo en zonas onde non... en zonas rurales, que son justamente as que menos turismo ten. Pois ben, iso non é certo de todo, porque como xa demostramos anteriormente, nesta gráfica que amosa o paro por sectores en Galicia en xaneiro de 2024, que é temporada baixa, o sector servizos, que estaría representado pola parte verde desta gráfica, é justamente o que máis paro ten, directamente derivado do paro que se produce polos traballos que ofrece o turismo. E ainda por riba, estes traballos que están defendendo o equipo rival, pois son os segundos menos pagados de todos os sectores, solamente por enriba do traballo doméstico, que é a profesión máis delicada. E ademais, as condicións que ofrecen estes traballos son justamente moi lamentables. Ben, tamén falaron de que o turismo revitaliza zonas con pouca poboación, pero en realidade non é a masificación turística a que revitaliza estas zonas con poucos habitantes, senón a propia xente que vive ali. O que necesitan esas zonas son postos de traballo e non turistas que van pasar uns días e logo marchan para sempre. En resumo, a masificación turística supón un problema enorme para os galegos. Fai que aumente o prezo do aluguer e, ademais, é un modelo empobrecedor. Orixina moitos residuos e construe infraestructuras que nin sequera utiliza a xente daqui. E ainda por riba aposta por empregos de baixa calidade. Estes son os motivos polos que a masificación turística vai nos levar a apocalipse. Moitas grazas. Teño que dar un aviso porque, pasaste un pouco máis de 10 segundos, pero quero recordar que os avisos non teñen, hasta 3 avisos non hai ningún tipo de penalización. Damos agora paso a Xelmi Debate 2. Perdade que non apuntei os nomes de que vai falar, pero eso, moita sorte. Sino tamén por os beneficios que nos proporciona o turismo. Porque sí, o turismo, a masificación turística en Galicia non é un problema. Primeiro de todo, a masificación turística asegura un aumento de economía, que ademais fai que apoyen os comercios locales. Os pequenos comercios en Santiago viven gracias ao turismo. Ademais, xera postos de traballo e revitaliza zonas máis abandonadas e dalles unha segunda vida, porque hai moitísimos lugares en Galicia que están abandonados e que gracias ao turismo poden ter unha segunda oportunidade para desenvolverse. Primeiro de todo, vou aproveitar para refutar un argumento que deu un meu compañero do equipo contrario, que é que o turismo está provocando un aumento dos precios da vivenda. Primeiro de todo, o alugueiro turístico beneficia a moitísimos particulares e non a grandes empresas, o que axuda ao desenvolvemento económico. Ademais, en moitas vilas galegas, os precios siguen sendo baixos comparados co resto de rexións de España, porque o meu equipo contrario falou moito de outras rexións de España. E, ademais, o problema da vivenda en Galicia non só é culpa do turismo, a despoboación, a falta de novas vivendas e a especulación inmobiliaria tamén son un problema. Ademais, ter unha vivenda turística hai que ter unha autorización, e se hai xente que incumple isto, é culpa da administración. Sí. O aluguer non supón un problema para as familias galegas, pero é que esta gráfica que directamente demostra que o aumento das vivendas turísticas aumenta o alquiler, eso sí que é un problema grandísimo para moitas familias. É dicir, estas tienen unha contradicción. No, pero, o sea, tú estás pensando nos puntos de vista contrarios. Eu digo que estas vivendas turísticas
tamén poden xerar un beneficio económico. De feito, benefician a moitísimos particulares en vez de pasarles máis diñeiro a grandes empresas. Despois, tamén quero aproveitar para refutar que o turismo xera empregos precarios. Para empezar, o turismo xera moitísimas oportunidades económicas, especialmente en zonas rurais, e moitas familias viven do turismo. Eu sei de xente que ten un bar na praia e que son familias que viven dese bar, camareiros que viven dese bar. Ademais, a precariedade laboral, repito, non é só culpa do turismo, senón que é un problema estrutural en moitos sectores. O turismo tamén axuda a manter negocios abertos, creando moitísimos postos de empleo. Para acabar, vou acabar falando de que o turismo afecta o medio ambiente. Para empezar, a maioría do turismo, a maioría de turistas, ven a Galicia para disfrutar da naturaleza e do medio ambiente, xa que Galicia é un lugar perfecto para iso. Ademais, iso vai facer que respeten mellor o seu entorno e que se nós poñemos unhas normas e poñemos unhas restriccións, a xente vai nos respetar, porque a xente non quere destruir as playas nin os bosques, quere disfrutar deles. Ademais, en moitas zonas de Galicia, como por exemplo as Illas Cíes, están a implementar normas no que só se pode ir dependendo de cando fuches ou un grupo de persoas determinado, para que non haya problemas, e iso está se implementando e a xente está o respetando. E ademais, por último, quero falar de que o turismo non está sustituindo a vida local. Está axudando a revitalizar moitísimas zonas que estaban abandonadas e fora por nós. Está dando novas oportunidades de comercio, laborales e moitas oportunidades para que nos demos conta de que temos que estar orgullosos do noso e intentar cuidalo porque a xente ven a velo e iso significa que ten moitísimo valor. Moitísimas gracias. Damos paso ahora a segunda quenda de refutacións. Empezamos con Paula Fernández, do Colexio de La Salle. Levo toda a vida traballando e esforzándome para conseguir a miña carreira soñada, biotecnoloxía. E agora atópome con que non me queren en Galicia. Terei que marchar a Estados Unidos ou a Alemanha, que sí que teñen oportunidades. Tanta ansia con que veña xente de fora e esquécense de nós, os galegos. Bos días. Son Paula Fernández, refutadora do equipo La Salle Santiago, e posicionámonos rotundamente a favor de que a masificación turística é un problema en Galicia. 7.650 son os certificados universitarios que, como a mí, tiveron que marchar a traballar fora no ano 2023 segundo o INE. Nun só ano, multiplicado por 10 nunha década, por exemplo. Formar a estas persoas custou de diñeiro público entre 30.000 e 52.000 euros de media segundo un estudo da Universidade de Vigo. Ademais, nese ano a tasa de emprendemento situouse no 6,4%, o que quere dicir que por marcharen estas persoas deixaronse de crear en Galicia preto de 500 empresas. Xuventude galega, o futuro da nosa comunidade. Xuventude formada, un futuro próspero e marcha. Algo non vai ben. Isto contrasta co que vos decides de que a masificación turística revitaliza a economía, ademais que deixestes sin ninguna evidencia, e que xeran emprego. Se eses traballos que xeran son tan maravillosos, entón, por que marchan todas estas persoas? A masificación turística atrae os empregos que ninguén quere facer, porque teñen as peores condicións laborais, os salarios máis baixos da nosa economía segundo o INE e as xornadas laborais máis longas. Pero non só pensando no futuro, senón que hoxe
persoas e familias que xa teñen a súa vida estruturada, que xa teñen o seu piso na cidade, o seu traballo fixo, etc. A masificación turística é quen de desestruturarlla, porque se vos dicides que a masificación turística salva algunhas zonas, pero é que se os alugueres están polas nubes por culpa dos Airbnb e os pisos turísticos, o que fan que estas familias non os poidan pagar. Se os prezos do básico suben tamén exponencialmente adaptándose ao peso do turista. Se non hai nunca sitio para aparcar, se non se pode nin ir tomar unha cervexa a un bar porque están todos cheos, se non se camiña polas rúas, se hai ruido, etc., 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 entón a masificación turística é a mellor maneira de valeirar de galegos os lugares maravillosos que a nosa terra nos ofrece. Ademais, temos que distinguir o turismo de masa do turismo de calidade, porque, en xeral, o turismo de masa xa é que non aporta nada. Nós, por exemplo, que vivimos en Santiago, vemos como os peregrinos veñen moitas veces de bocadillo e de mochila. Esa xente non gasta na economía galega, nin aporta nada, como podería aportar moitísimo máis toda esta xente formada que ten que marchar en lugar dos salarios precarios do sector da hostelería. En conclusión, a masificación turística non vai salvar a ninguén. Véndesenos como salvadora, pero hai opcións moitísimo mellores que o turismo e vainos levar a apocalipse. Moitas grazas. Moitas grazas pola túa quenda. Damos paso agora a Silvia Batebus outra vez. Hola, son Elia e son a refutadora dos de mi debate. O primeiro punto que quero falar é dun argumento que usaron o equipo contrario na introducción, que foi que no seu argumento laboral que foi a explotación dos traballadores. Eu pregunto, vos credes que antes de que houbera turismo masivo, a sobreexplotación dos traballadores non había? Xa que, por exemplo, no meu caso, a miña avó contou unha historia de cando ela iba ao Franco en Santiago e os bares estaban aínda máis cheos do que están agora moitas veces polo turismo. Ademais, no seu argumento medioambiental, eu penso, a contaminación, por exemplo, nós tamén usamos coches, avións, así que, aínda que o turismo non fora masivo, habería contaminación igual. Tamén falaron de que da vida cotidiana nas cidades. Eu penso que o turismo masivo non substitúe a vida local, senón que axuda a revitalizar moitas vilas e barrios en decadencia. O que nós dicimos é que a masificación turística é un sector que está directamente ligado coa explotación laboral. Acaso iso non é un problema? Podería ser un problema, pero a explotación laboral non depende só da masificación turística. Se ti tes menos turistas, a vida laboral ia ser en algúns casos mala, porque se ti hai en Santiago, por exemplo, ou en calquer outro sitio, hai moitos turistas, pero tamén hai moita xente ali. Se ti vas por toda a Zoa Bella ou incluso polo centro, de calquera cidade galega, hai moitísima xente que vive ali dende sempre e segue indo a aqueles sitios. E non ten nada que ver o turismo, porque como vos ben dicíades,
os turistas son moitas veces que veñen a comer, comen bocadillos, esas cousas. Polo que non axudan á economía, pero por outra parte sí. Porque non só axudan na hostelería, senón que tamén noutros comercios como a hospedería e alugan vivendas aquí. Sí. Os peregrinos alugan vivendas, Nalgúns casos, temporalmente, sí. Moitas grazas. Bueno, antes de comenzar a exponer, simplemente quería recordarlle ao equipo a favor que ten un aviso por pasar do tempo e despois tamén que nos olvidamos de mencionar que houve unha pregunta na Refun que se alargou un pouco, entón hai dos avisos, eso, non contan, ata 3 non contan, pero é importante que mencionen antes destas quendas. E nada, non paso xa a encontrar. Ola, moi boas. No noso equipo, en conclusión, demostramos que a postura en contra é a máis válida baseándonos sobre todo na estabilidade económica e repoboación das zonas deshabilitadas. Ainda que o Colexio de La Salle expuxo os seus puntos de vista, os seus argumentos presentan fallos. Como teu o introductor, que comentaba que se a Catedral de Santiago desaparecera, habería baixo turismo e a economía galega entraría en crise. Deu-nos completamente razón admitindo que a economía de Galicia está sostida polos turistas. Na segunda refutación, queixábase de que os peregrinos viñan de bocata, pero uns momentos antes queixábase tamén de que non se podía tomar unha cervexa porque están os bares cheos, un pouco contradictorio pola súa parte. Tamén teñen que saber que o feito de non poder andar pola rúa implica que moitas persoas do local estean ali para saber. Eso quere dicir que eles tamén están pola rúa, cómplices. Tan só mostran gráficos do turismo, pero as do crecemento económico que isto conleva, esas non as enseñan. Están os galegos exagerando sobre a masificación turística? A resposta é sí. Moitas gracias. Vale, para rematar o debate, damos paso á conclusión de La Salle. Levo tanto tempo vivindo neste piso, dame moitísima mágoa deixalo, pero se me sobe no prezo de aluguer, que outra cousa podo facer que marchares afora, sendo máis barato. No meu barrio apenas quedan pisos que non se xen Airbnb. E claro, os que vivimos aquí sóbenos o aluguer. É que xa non quedan veciños no barrio, soy turistas. Bo día, chamome Claudia Benito Illobre e eu, xunto cos meus compañeiros, representamos aquí pola Salle neste debate e defendemos con rotundidade que a masificación turística é un problema en Galicia. Antes de nada, gustaríame agradecer a participación do equipo contrario e a organización deste debate. E agora farei un breve resumo do que se debatiu no día de hoxe. Comezarei falando das preguntas. O noso equipo fixo algunhas preguntas que o outro equipo non soupo contestar de maneira moi clara. Ademais, o outro equipo non fixo ninguna pregunta sobre o noso debate, polo que entendemos que a nosa mensaxe quedou bastante clara. Agora gustaríame falar dos vosos argumentos. O vosso argumento de que a masificación turística xera crecemento económico foi totalmente refutado polo meu compañeiro Alfredo cando amosou estas gráficas de Estatista que amosan que a masificación turística, as localidades que dedican máis que se dedican máis ao sector turismo perden moito poder adquisitivo. Ademais, o vosso argumento de que a masificación turística ofrece traballo tamén foi refutado polo meu compañero Alfredo cando aportou o dato de que a masificación turística e o sector turismo son o segundo sector peor pagado da economía. Ademais, a miña compañera Paula tamén refutou totalmente o vosso argumento de que a masificación turística
salva zonas despoboadas, xa que ao subir o prezo do aluguer, como se indicamos, a xente ten que marchar ás aforas, porque non pode permitirse vivir nun piso. Agora gustaríame resaltar os nosos 3 argumentos. Un primeiro económico, no que resaltamos que a masificación turística sobre o prezo do aluguer provoca o desplazamento das familias das aforas. Ademais, provoca a desaparición da industria e é unha fonte de ingresos inestable. O noso segundo argumento medioambiental, no que afirmamos que a masificación turística desgasta as nosas infraestructuras e o noso patrimonio. Ademais, os turistas xeran moito lixo. E o noso terceiro argumento laboral, no que afirmamos con rotundidade que a masificación turística crea empregos precarios que mal pagados e que normalmente son temporais, polo que tamén provoca paro estacional. Estes 3 argumentos defenden a nosa tese de que a masificación turística véndese como salvadora, pero vai nos levar a apocalipse. E como xa vos representamos, a masificación turística dá pé aos donos das vivendas a poñer os prezos exorbitados que desplazan as familias á periferia. Todos temos dereito a un teito, antes que o equipo contrario intente negar. Moitas grazas.